O legado de Maite Méndez segue ben presente. 2 meses despois do falecemento da histórica adestradora do Arxil, hoxe o seu equipo participou nunha actividade diferente no seu recordo. Imos facer a actividade de Dragon Boat, basicamente porque a miña nai, que era a xefa do club, faleceu este ano e levaba moito tempo querendo facela, pois en honra a ela viñamos a facelo cas nenas. As rapazas de toda a plantilla embarcaron nos Dragon Boats da Escola de Piragüismo Ciudad de Pontevedra, unha modalidade do piragüismo que mestura o kayak e a canoa. Van remando dun lado solo, pero van sentados. Os dragóns forman o 20 persoas remando ou 10, e despois un tambor e un timón. O timón é o que leva a embarcación dereito e o tambor, é o que marca o ritmo na embarcación. Fixérono ademais acompañadas das integrantes das libélulas, o equipo do Ciudad de Pontevedra composto por mulleres con cancro de mama ou sobreviventes desta enfermidade. Maite, vale, que foi unha persoa moi importante no Arxil, amiga das libélulas do noso clube. Con toda a súa ilusión e forza de voluntade practican o Dragon Boat. Unha oportunidade para estas rapazas de achegarse a un deporte ben distinto ao seu, o baloncesto. Ben, están así un pouco nerviosas porque non saben que van facer, pero ben, con ganas de probar cousas novas e divertirse. Vamos a ir en Dragon Boat a pasar por el río Lérez. Es algo como de piragüismo. Que en el kayak remas en los dos lados y en el piragüismo en solo uno. Sí. Pues parece divertida, parece guai. O que quedou claro é que se moveron como peixes na auga, cambiando as canchas polo río Lérez e a pelota polo remo.